Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe quero falar de unha clase maxistral a que tiven a ocasión de asistir. Clase maxistral. Hai uns días estuve presente en algo que se anunciou como a presentación dun libro, pero que sen dúbida foi unha das clases maxistrais máis interesantes e divertidas ás que asistín na miña longa vida. O lugar que tuvo lugar este evento non podía ser outro que o Salón de Actos do Museo Casa do Patrón en Codeseda. Foi presentado magníficamente por María, un dos membros máis novos desta gran familia de creadores e coidadores deste gran centro etnográfico dirixido polo noso compañeiro no Grupo Cultural Nós, a Xente do Redor, Manuel Blanco Villar, que coa súa sinxeleza coa que nos ten afeitos describiunos o proceso de creación deste e dos moitos traballos literarios e etnográficos que con frecuencia saen deste centro de cultura que é a Casa do Patrón. Sen máis preámbulos, o profesor Rafael Quintía Pereira, prestixioso antropólogo e etnógrafo, tamén membro de Nós, a Xente do Redor, co seu habitual sentido do humor, que fixo patente en varias ocasións da súa intervención, deu comezo ao que eu chamo clase maxistral, sobre os amuletos galegos, do que trata en profundidade co seu peculiar e enxenioso estilo no dicionario que neste acto presenta, no que durante os últimos 10 anos estivo a realizar o seu excelente labor de investigación. Escoitar ou ler ao profesor Quintía é unha delicia, sexa o que sexa o tema do que se trate, pero escoitarlle na súa distendida charla sobre este interesante tema é moito máis, pois dá a súa didáctica sempre se acaba enriquecido. Por se isto fose pouco, as intervencións que pecharon o acto viñeron a confirmar o que vos acabo de apuntar. Miguel Ángel Martínez Coello animou ao profesor Quintía a seguir profundizando neste en outros temas. Entre os participantes quero resaltar a intervención do noso director que, a pesar do seu delicado estado de saúde, estivo presente deleitándonos cunha brillante exposición do que os amuletos galegos e os talismáns, así como os chamados obxetos de poder, representan para ele. Grazas, amigos.